Bueno, queridos escaparatistas, hoxe, como xa dixemos ao principio, temos con nos a Luís Fercán, un cantante galego que vende presentar o seu último disco Furias, fai só 4 días, e, bueno, benvido, Luís. Hola, que tal? Bueno, supoñemos que debes de estar inmerso nas labores de promoción. Que tal o estás levando? Pues moi ben, a verdade, que estou moi contento do disco, por o recibimento que está tendo a xente con el. Nada, pues currando un poquinho todos os días e recibindo respostas moi bonitas. Xusto sobre eso che queríamos preguntar, que como vai a acollida do novo disco? Moi ben, eso que non é un disco tampouco moi fácil é un disco un pouquinho diferente, porque quería probar a facelo totalmente in acústico e facelo uno a guitarra, a miña voz, simplemente iso. Pero a xente gusta ese formato, parece. Si, ti empezaches fai uns anos, ainda non moitos, en Santiago, tocando así en locales máis pequenos. Debo recoñecer que eu iba a verte non fai tantos a Santiago, e agora xa pois levas un grupo máis grande de xente, xa non levas salas tan pequeniñas. Como vai ese aumento de como vives ti esas sensacións? É distinto? Vas notando cambios, non? Pois o cambio é maravilloso, pero claro, tamén gusta moitísimo tocar en sitios pequenos. Recordo con moitísimo cariño a época de Babel, tocar nos primeiros concertos da Sonar. Pois recordo con moitísimo cariño, e teño moitísimos amigos daquela época. Foi o que me animou a empezar na música, e moi ben, a verdade. Pois toda a nosa alegría para mandamos a ti. Entón, xa que falabas de que xusto este álbum é completamente en acústico, como dixeches ti, que a túa voz e a túa guitarra, non? Pois ver que cada vez máis xente che quere ver a ti e a esa guitarra nun momento no que a música está moi posproducida, como te sintes ti? Pois dame un poquinho de esperanza, un halo de luz no camiño, porque a verdade é que non tiña moita esperanza en que a xente lle gustase moito este proxecto por esa razón. Eu fixen este proxecto porque gustaba a min, sobre todo, é o que eu necesitaba facer, pero bueno, é o que dices ti, que agora a música está ultra producida, facer algo así de repente moitísimo máis pequeniño, pois é un poquito arriesgado, pero bueno, funciona. Eu creo que funciona. A peña sempre quere escoitar as cancións puras, era un pouco a idea. Bueno, estivemos vendo na tua página web que tes este xoves, este venres, un concerto primeiro en Granada, despois en Sevilla. Efectivamente. Bueno, queríamos saber se vas a utilizar estes concertos un pouco como promoción, como presentación. Que expectativas tes destes concertos? Pois eu espero que ben. Levo 6 concertos, creo xa. Por agora están funcionando ben. Quedanme, creo que como 15 máis ou así. Alguna fecha que tendrei que poñer a maiores, pero as expectativas son boas por agora. Esperemos. É unha cousa que me chama moita atención sempre, que os cantantes realmente cando sacades disco, que proporción de cancións novas e cancións antigas vas ir aumentando, vas cantalas casi todas do disco novo nestes novos concertos? Como vas levalo? Pois neste caso vou cantar bastante cancións deste peu, canto todas as do EP, despois tamén fago un repaso por as cancións antigas, un poquinho por as primeiras cancións, pero gustame moitísimo cantar as cancións as novas, porque non sei, teñen un aire como máis fresco, debe ser castaños recentes na cabeza, e solme gustar máis. Bueno, pois agora unha compañeira nosa vai facer unha pregunta que ela ten esa curiosidade. Perfecto. Porque non o vai a decir, pero é bastante fan túa. Bueno, hola Luís, o meu nome é Noelia, e son a compañeira pois aquí da sección de Chíos e Cancelos. Eu, vien actuacións túas do anterior álbum que fixeches, e incluso de antes do álbum en pequenas salas en Vigo e Santiago. E quería preguntarche a que se tes máis aprecio? Sei que é como facerlle un pai escoller entre os seus fillos, pero se tes máis cariño o álbum por ser o primeiro ou a este EP? Pois, a ver, é moi diferente, é diferente cariño, son dous fillos diferentes, pero eu quero os meus fillos por igual, pero se tengo que quedarme con creo que o primeiro sempre é moi importante,
o que máis traballo me costou sacar, polo que loitei pois moitísimo tempo. Pero claro, este tamén estou super orgulloso del. Pois queda aí guardada a túa resposta, Noelia. Tes algunha cousa máis que lle queiras comentar ou que lle queires decir? Bueno, quería pois darche as gracias por todo, en plan, polas túas letras que inspiran moitísimo a moitas persoas. Moitísimas gracias, de corazón. Moitísimas gracias. Outra xente que coñecemos tamén en pequenas salas en Santiago foron, por exemplo, Freddy Leis ou Andrés Suárez. Entonces, ahora para o xogo, o que imos facer é, non sei se ahora o sigues moito, pero imosche poñer, o sea, imosche dicir anaquiños de cancións e tes que dicirnos se é de Freddy Leis ou de Andrés Suárez. Vale, perfecto, venga. Este é así un xoguiño pois para amenizar un pouquiño a entrevista. Maravilloso, a ver se vas a acerto. Vale, non te preocupes, non pasa nada, tuvemos de todo, aquí nos nosos nas nosas entrevistas. Veña, a primeira é: me alejo como un desfile de agua en cualquier río. Crees que é de Andrés ou de Freddy? Voy a decir Andrés. Moi ben, Andrés Suárez de Dublín. Venga, maravilloso, acierta. Vale. Miro alrededor, tiro las bengalas desde el fondo norte y llegan los aviones al rescate de los días grandes. Los aviones son muy de Freddy, ¿no? Freddy. Sobre todo por lo de días grandes, eso era unha pistaza, Sí. Pues esta era de Freddy Leis, a de días grandes, justamente. Bueno, pues agora esta é: tengo una salida que me espera, tengo un precipicio que cuidar. Eres de mi mundo la primera, de la barra de este bar que siempre llenas. Ese es Freddy. Sí, de apenas. Pero sábelas ben, sábelas todas. Sí, home, joder, escoitei moito. Bien, pues imos ca última, a ver si sigues con esta racha. Ya está, a ver si es difícil esto. ¿Qué será de ti? Me brindó tu aroma la tormenta. ¿Qué será de ti? De tu miedo, niña. De cuando truena. ¿Qué será de mí sin ti? Y viceversa. Esta, a ver. Este é antigo, É dunha colaboración, tena renovada cunha colaboración. Me recuerda máis a Andrés Suárez que a Freddy Leis. Pero Voy a decir Andrés Suárez. Pois correcto tamén. vou decir que eres o único que acertou Todas as propostas que fixamos en xogo. O xogo ao 100%. Un aplauso, por favor, para Luis Fercán. Moitísimas gracias. David Perdomo estuvo aí, foi un 75%, 3 de 4, pero tío, 100%. Non ten nada que facer. De momento coroaste como auténtico e único gañador dos xogos de entrevistas do Escaparate. Maravilloso. Esta última era de Andrés Suárez, chamase desamiga, e fai uns aniños, poucos aniños, sacouno con Rosalén. Bueno, Luis, vale. pois moitísimas gracias por acompañarnos hoxe. Foi, a verdad, un placer enorme, así que benvido ao Escaparate sempre que queiras. E moita sorte co novo EP. Moitas gracias. Verémonos en concertos cerca de Pontevedra. Eso espero. Chao.